αλήθεια. Isto que vedes por aquí arredor é unha das carrozas que forma parte da 46ª edición do desfile de carrozas de Ourual. É unha tradición que vimos celebrando desde os tempos de Franco, que era moi atrás, pero que servimos conservando hoxe en día para conmemorar o santo da nosa parroquia, que é o San Isidro. Entón, pois, celebramos este desfile para conmemorar o patrón e para festexar con nosos veciños, con tapas, viño, bo ambiente, sobre todo, animamos a todo o mundo que queira vir a disfrutar destas festas. A festa esta do San Cidre empezouse cas carrozas alá cando era aqueles tempos da sección femenina, e foron as primeiras que empezaron a organizar isto, e despois, pois, todos os anos foi mellorando. Antes facíase, por exemplo, con carros de bois, agora xa veñen camión, veñen tractores, e bueno, aquí poñese cada carroza de cada aldea, pon ambienta a súa maneira, poñen as tapiñas, é moi agradable esta festa para todos que somos do entorno. As carrozas dan moitísimo traballo, entón aquí, unha semana antes, pois os veciños xa se xuntan e colaboran todos. Unhos dunha maneira, outros da outra, pero o que sí é que teñen moito mérito porque dedícanlle moitas horas,
cada aldea teñen un punto de referencia, todos eles para xuntarse e para colaborar, e así pouco a pouco pois van preparando para que o día do San Cidre poder presentarse aquí todos. Gostaria de invitar a todos que vexan este vídeo que pasaran por Campo Rapado, pola parroquia do Oral, que anímense para as próximas festas do San Cidre, a ver se aparecen por aquí. Señor arriba, muchísimas gracias. Es un público maravilloso, muchísimas gracias. Bravo, chiquito. Bravo, chiquito.